O incremento dos casos activos en Ribeira ata os 66 levou o Concello a adoptar novamente drásticas medidas para evitar unha nova escalada da pandemia. A Comisión de Seguimento do COVID-19 reuníase esta mañá para acordar as novas restricións, moi similares ás adotadas polo Concello hai unhas semanas, cando o número de contaxios puxo o municipio ao borde do peche perimetral. Aínda que desta volta os datos non son tan alarmantes, o Concello acordou pechar parques infantís e pistas deportivas e reforzar os controis para o cumprimento das medidas de protección. Estes 2 últimos días son preocupantes porque entre os dous hai 24 novos casos activos e iso nos ten que levar a unha profunda reflexión a todos os habitantes de Ribeira, que máis responsabilidade temos como é o alcalde. En ese sentido, nós xa tomamos unha serie de medidas hoxe que abranguen ao que é a actividade tanto do eido cultural como do eido deportivo, como en algunha prestación de cursos a través dos servicios sociales e, sobre todo, tamén unha maior implicación en labores de vigilancia tanto de protección civil como da policía local, non? Aínda que non decretou a suspensión das actividades municipais, o Concello si decidiu reducir os aforos e a frecuencia en actividades deportivas. Limítanse tamén os obradoiros e talleres programados por servizos sociais a unha única sesión semanal e aprazanse ata xaneiro os cursos de cociña previstos pro sector hostaleiro. No ámbito deportivo, con reducción de horarios e entrenamientos dos clubes, co feito tamén de reducir o número de persoas que podan utilizar as pistas de pádel ao non poder utilizarse todas as pistas á vez, baixando o número de persoas de cardio e fitness que se está tamén tendo no complexo deportivo, que todos os clubs teñan que dar unha persona responsable COVID, no mismo en cultura, para todas as asociacións. No que respecta ás actividades de Nadal, quedan suspendidas alo menos durante unha semana aquelas que impliquen concentracións en espacios interiores. Pola súa banda, dende o Concello de Boiro seguen a intensificar a vixilancia para o cumprimento das medidas anti-COVID, co obxectivo de reverter a preocupante evolución dos contaxios. Durante a fin de semana, 11 persoas foron denunciadas por incumprir as restricións, 5 delas por saltarse o peche perimetral, unha polo incumprimento do toque de queda e outras 5 polo uso indebido da máscara.